desde esta cousa de que te atacan nas redes, na vida, porque isto das redes de non faz ben a foto, non tá, isto non era así, isto, sí. Penso moitas veces, non é a rede é o amplificador. Pero eu deime conta que estás en calquera grupo e non hai ese recoñecemento humano. Esa dinámica amo-escravo de Hegel é sempre real, é sempre unha loita, non? Esa loita a morte a ver quen é a persoa máis válida. E iso fai que nós mesmas rompamos ca posibilidade de ser libres. E libres non é perfectas. E cando é a hora de falar, que é o que eu fago, é permitirnos errar. Asumir que ao mellor erramos, non temos todos os datos, non temos unha verdade absoluta. Pero hai cousas que nos vimos, que nos pensamos, que paga a pena dicilas, e a liberdade pasa por contrastar coas outras persoas e darlle forma, sí, o pensamento humano, se o mirásemos como evolución, para que sexa libre require disto, de estar contrastando. Unha comunicación máis libre na que non concordamos. E isto non nos separa. Todo o contrario, isto únenos, debería unirnos. Iso si é diversidade de pensamento. A liberdade de pensar, expresar, ser recoñecida por iso e ser respectada cando non concordamos, para manter sempre isto aberto. Outro día falei de Carballo Calero, o pensamento humanista de Carballo Calero. Ten un poema moi longo onde fala disto, fala da liberdade, fala de como nós reprimimos a liberdade pola mensaxe social. Vou ler unhas cousas. O protagonista do poema é un boi. Escribiu Carballo Calero: "Es moi vello, e noutrora tiveste folgos para amar e loitar. E o teu texto podente fixo abalar tronos e esborrallar castelos, mais foste duramente castigado. E fiaste cara a túa corte cos cornos mochos e o coiro cuberto de fendas, resolto a dormir o teu sono de inverno, alleo ao florecer do campo ao teu redor, esterrecendo a pel con filosófica nugalla, para axotar con desleixo os tabaos." Encántame a filosófica nugalla. Se queredes saber o que diría un filólogo, ledes a tese do Paulo. Para min a filosófica nugalla filosófica é ese nihilismo, é ese vou xustificar a miña inercia vital dunha forma que faga sentido. A veces, cando a xente che di eu tamén, pero eu aprendín que, eu agora simplifico, eu tomo a vida con filosofía, é filosófica nugalla. Eu xa non loito, eu xa non me pronuncio, eu xa non uso os meus discursos propios porque fun castigado cando falei. E máis adiante no poema dío así: "E que fixeron e que fixeste da túa alma?
porque che foi dada unha alma. E noutro tempo tiñas un nome, e o teu nome non era Boi, nen a túa alma era o teu bandullo, porque tiñas un nome de teu e unha voz de teu, e non bruabas como agora, nen puñas a túa arela de touro. Desde a filosófica Nugalla, sí, que fixeron da túa alma? Porque a ti deronche unha alma e tiñas un nome. Ti eras individuo. Eras libre, naceches con dignidade, naceches humana, con capacidade de pensar. E noutrora, isto usáchelo. E cando viñeron darche, retirácheste á túa corte, sí, con esa filosófica Nugalla, e aí perdeches o teu nome, e perdeches a voz de teu, porque o discurso da filosófica Nugalla é unha voz, pero non é de teu, porque agora brúas, e pos a arela de touro. O Boi puxo a arela de touro e brúa como a todos. A túa arela, a túa bandeira, o que ti sexa, é o bruar a consigna correcta que che deron ao maltratar a voz de teu. E esa alma que che foi dada. Convertícheste niso que aparenta un touro, que brúa como a todos. E ainda di, e isto é unha pasada, porque explica como rematas cando decides non ser libre. Esfolado, aberto en canal, de pon dorado do cravo do carniceiro, amosa a túa vergoña, morre na túa ignominia. Non quixeste ser, e non terás o consolo da morte en campo ceibo. Non vas morrer libre, senón o chocallo da moufa e o antroido, no curro da bouba e a aldraxe, felo disfrazado de ídolo de ouro, do que se ri o monicreque que adroleiro te chufa. Felo disfrazado de ídolo de ouro. Choqueiro, que como a idea de pos o anel de touro é brúas, é o que ti brúas, e ti crees que és un ídolo de ouro, és o choqueiro do monicreque, do poder, que se ri de ti, que adroleiro te chufa. Rise de ti, mentras che dá. É así. É unha pasada como explica. Non terás o consolo da morte en campo ceibo. É unha puta pasada, Carballo Calero. E isto é así. Temos unha alma, temos unha voz. E cada vez que a usamos, cando eu explico estas cousas de comentarios en redes, cuestionan quen és ti para falar, quen és ti, patiño, para dicir. Sí, como quitas a foto, como o que sexa. E iso é microfísica do poder. Iso é cando todas as persoas colaboramos con ese poder para que teñamos, para que bruemos o que brúan todas, para que usemos a consigna que usan todas, e non a nosa voz, que nace desa alma que nos foi dada porque nacemos humanas. E aí é onde eu digo, eu non quero calar. E non quero
retirarme á miña corte para bruar como brúan todas. Eu non quero esa validación, non quero ser ese felo disfrazado de ídolo de ouro. Porque eu sí que quero morrer en campo ceibo. E Carballo Calero explicouno dunha forma moi espectacular. Esta é unha opinión miña random de pacotilla, que para iso é o que son. Carballo Calero, que non é como a Risco ten unha escritura máis racional, pero tamén a ten encriptada. Carballo Calero, que ten toda esa parte máis lírica, así, máis poética, teñen esa, como grandes lectores das filosofías orientais, teñen esa maravillosa fórmula de encriptar que ten a filosofía oriental. É maravilloso porque usan, por exemplo, falanlle ao boi, usan a metáfora, usan aquelo que decía Carl Jung, que é o simbolismo, que é a linguaxe do inconsciente. É bonitísimo. Carballo Calero, ademais, foi alumno de Vicente Risco. Aínda, que a mí isto contoume o Paulo, que estudou moito a Carballo Calero, Carballo Calero non lle tiña simpatía a Vicente Risco. Teñen esa forma encriptada de escribir. É moi bonito porque o simbolismo, e aquí hai moito simbolismo, e a linguaxe metafórica, eses símiles e todo iso, e son a linguaxe do inconsciente. Por iso tamén, cando Vicente Risco, en el libro de las horas, deixa ver, non, que escribe iso para quen poida levalo ao mesmo estado febril que a el, en certo modo estános dicindo que son artigos que sería para persoas iniciadas, que é o que se diría no Oriente. Persoas iniciadas e persoas que xa conseguiron facer conscientes moitas destas cousas inconscientes, por exemplo, sobre a liberdade e sobre como nós mesmas perdemos a liberdade, renunciamos a ser libres dentro desa microfísica do poder, coartadas por esas interaccións con persoas que se supón que non son random de pacotilla, que son mellores que a ti. Ser soberana é non renunciar nunca a túa alma, a túa voz. Porque a alma foi che dada e con ela viña unha voz. E ti tes unha voz propia. Tela. É a capacidade de pensar. Pensamento crítico pasa, por suposto, por expresar o que pensas e, de algunha maneira, confrontalo coas demais persoas, para que, ademais de crítico, sexa libre. O pensamento crítico, se ti non o soltas ao ar, non é útil, non sirve de nada. Maravilla.